Oxalá que non chovese auga en Silgar, pero choveu. 3 días despois da cancelación do concerto de Juan Luis Guerra, aínda non se sabe que vai pasar. Tiña que haberse suspendido antes? Teñen a obriga de devolver os cartos da entrada? Coa bilirrubina polas nubes. Oxe, no termómetro. 11:37 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Bueno, pois a bilirrubina e o que non é a bilirrubina é o que lles está subindo dende onte a todos os asistentes o sábado a ese concerto en Sanxenxo de Juan Luis Guerra, tras intuir polo comunicado que coñecemos onte pola tarde da promotora que o máis probable é que non lles devolvan os cartos das entradas. Todo se preparaba para unha noite máxica. O mar de Sanxenxo, a praza do mar a reventar e Juan Luis Guerra xa soando entre pingas. Pero de súpeto, silencio. A chuvia, o vento e a palabra maldita. Cancelado. Xa se sabía que ia chover dende o mércores, pero a organización di que confiou na previsión da EMET. É falta de previsión. Home, eu sabía dende o mércores que ia chover. Eles non o sabían. Home, pon a carpa, fai algo. E agora din que claro, que ia chover que non chegaba para acabar co concerto. Entón, dabas igual que nos molláramos e co concerto seguira, entón. O certo é que este verán Galicia está collendo fama de meigallo, porque o de Sanxenxo non foi o único. En Ribeira, de Ninjures, tamén tivo que suspender. O ceo non deu tregua. E na Coruña, Ar de Bogotá parou pola treboada, pero volveron, porque o público aguantou mollado como as sardiñas, pero sen perder o ánimo. Na tarde de onte, a organización do concerto de Juan Luis Guerra sacou un comunicado. Non se vai reprogramar o evento e non se aclara se devolverán os cartos. O que non pode ser é que ti pagues 80 euros por un concerto, den 40 minutos, caen unhas gotas e ao final suspéndase. A día de hoxe, pois, é que non sabemos nada. A día de hoxe ainda non sabemos nada. O concerto xa foi o sábado. Home, que é ata perigoso. A xente ali mollándose, os aparatos eléctricos estaban por ali. E que houve xente que pagou 80 euros por unha entrada. É que escoitou 4 cancións e é un perdón, ali todos mollados. Hombre, é unha vergonza. Un aforrando para ir a este tipo de concertos e entón, pois, se non che devolven o diñeiro e quedas sin escoitar o concerto, pois levas unha gran desilusión. Hai dereito a indemnización nun caso como este? Recibirán o diñeiro da entrada de volta aqueles que agardaron pacientes baixo a choiva? A ver, eu digolles unha cousa por tratar de porlle un pouco de humor ao asunto. Héctor, eu vou a ver a Juan Luis Guerra, non me canta o café. E a bilirrubina, eu estou igual de enfadada que esta xente que escoitaba. É que a bilirrubina e o Niágara en bicicleta son cancións, vamos, míticas. Claro, pero aquí Juan Luis Guerra diría, bueno, eu saín, estive uns minutos, eu vou cobrar. Eu cumplín. Eu cumplín. Foi a chuvia que non me deixou, que por outra banda sabíase perfectamente que ia chover, non? Aquí realmente o gallá lle desvolvan os cartos, pero ou a parte proporcional dos cartos, porque claro, As 4 cancións. Claro, porque realmente é que se o concerto, claro, é que aquí realmente Hai que restar 4 cancións. Eu vexo bastante complicado, eu non son experto en temas legais, pero eu polo que vexo é bastante complicado, parece que lle devolvan os cartos ou como moito, incluso a parte proporcional dos cartos, porque houbo unha parte do concerto da que si disfrutaron, non É complicado, por iso imos a trasladarlle esta dúbida, xa temos saído ao outro lado a un abogado, a ver se teñen algunha opción legal, pois estes asistentes que se quedaron a medias o outro día e con gran enfado. Adrián García, benvido de novo ao termómetro. Bueno, pois iso, teñen algunha opción legal de reclamar estas persoas? Que tal, bo día? Pois, dende o meu punto de vista, entendo que sí, que poderían reclamar. Por que? Pois, como se acaba de dicir agora, o normal neste tipo de eventos é que nas propias entradas o organizador prevea, non? Que si se disfruta dunha parte do concerto e se interrompe por forza maior, pois non se devolverán as entradas. Entón, onde está precisamente o intríngulis da cuestión? Pois, existiu forza maior ou non existiu forza maior? É dicir, houve un feito que era imprevisible e improbable, chuvia en Galicia, sabíase desde fai varios días, unha semana polo menos, que iba a chover a hora do concerto, e temos ademais
a comparativa con outros concertos que tuveron lugar pois, en Vilagarcía de Arousa, por exemplo, que non se suspenderon, e ali tamén choveu. Entón, había forza maior, houbo forza maior ou non houbo forza maior? Eu penso que Segundo o teu punto de difícil neste vista, caso. había forza maior ou non? Eu penso que neste caso non habería forza maior. Por que? É un feito imprevisible e inevitable? Pois eso sería unha treboada, non? Que de repente non aparecera ninguna aplicación informática en Meteo Galicia, que non houbera esa previsión e que de repente, pois, efectivamente houbera unha treboada tan importante, que un granizo, que sí, que estuvera en risco a seguridade do artista, a seguridade do público, e entón houbera que suspendelo. Neste caso, choveu forte, houve algo de vento, é verdade, pero tanto como inevitable ou imprevisible, penso que non. Que lle recomendarías, entón, en definitiva, non a estas persoas? Pois eu que lle recomendaría que dirixiran unha reclamación, pois o contacto que o propio organizador do evento facilita no momento que compras as entradas, ben un correo electrónico ou ben unha dirección postal, e aí pois poñer os datos moi sinxelos, o nome, bueno, identificándose, o número de entrada e solicitar a devolución pois íntegra do prezo das entradas. É dicir, as razóns que esgrime a produtora, non? Que coñecíamos nese comunicado, non? Que se escudan nesas circunstancias meteorolóxicas, non che convence, non? A min personalmente pareceme moi discutible. Evidentemente, eu non son quen para dicir se iso foi unha forza maior porque era imprevisible e inevitable. A min, analizando as circunstancias, pareceme que era bastante previsible que na hora do concerto chovera e que a organización pois puido adoptar unhas medidas oportunas para garantir, como se esgrimiu posteriori, a seguridade tanto do artista, os membros do equipo técnico e incluso pois do público, non? Aquí, para rematar, Adrián, entendo que a cousa estará nun problema de cartos, que estarán tamén nese equilibrio, porque entendo que o artista cobraría, aínda que el só saiu media hora, o sair, el xa cobra, non? Claro, eu penso que a problemática ven ou deriva deso precisamente, non? Supoño que a organización a representación do artista pois terá un contrato firmado, e imagino que o artista, como é habitual, pois terá firmado que o feito de salir e actuar un determinado tempo, uns determinados minutos, pois supón que ele cumpliu o contrato e, por tanto, que ten que cobrar, claro. Claro, e Como vai facer a se organización devolvemos para os pagar? cartos, como lle pagamos a Juan Luis Guerra, non? Para atendernos, claro. Efectivamente. Claro. Creo que por aí ven a problemática. Claro. Non quero ser mal pensado, pero bueno, Xa. que pode ser por aí. Bueno, como dicen as nosas aboas, non pensa mal, acertarás. Bueno, Adrián, sempre un placer falar contigo. Moitísimas grazas por atender a Igualmente. chamada do termómetro. Moitas grazas. Bueno, pois a cousiña, 11:45 minutos, vostedes na casa saquen as súas propias conclusións, pero a cousa está bastante clara, non? Eu no cravo. Pero claro, a xente que... É que as entradas Golden, Patricia, custaban 130 euros, Carai, é que... E non daban leito para auga. Non daban dereito a paraguas. É comprensible a carrase da xente, porque ti fas un desembolso. Ademais, había moita xente que viñera de fora de Galicia, que tiña hotel reservado, desplazamento, que colleran días de vacacións, ou sea, é un sumatorio, que todo o mundo sabía que ia a chover. Entón, que sucede aquí? Se o artista, por exemplo, houbera estado enfermo, o concerto cancélase, esos cartos reembolsalle sin problema o público. Por que? Porque ese artista non cobra. Estou enfermo, non cobra, entonces os cartos van de volta e xa fixaremos outra data neste municipio ou noutro. O problema é que o artista estaba aí e o artista empezou o seu show e por parte do promotor foi falta de previsión. Vendo esas imaxes da treboada que caiu, hai chuzos de punta. A ver, estamos acostumados, Héctor, a falar, levámoslo dicindo todos estes meses, de que cada vez que a EMET dá unha alerta hai que facerlle caso. Imaginádevos que aí sae voando algún elemento do escenario, é dicir, non sei se vos parece unha temeridade
con esa alerta, meter aí a toda esa xente. É que voltamos a un debate que xa abrimos aquí nesta mesa tamén cando ocurriu a Dina en Valencia, non? Que realmente véanse que había alertas, que a xente, bueno, a alerta xa é o de sempre, logo non é para tanto, non? E que non se lle estaba facendo o caso que se debería ese tipo de alertas meteorolóxicas. A raíz da Dina sí que cambiou un pouco o tema, bueno, parece que se lle empeza a facer un pouco máis de caso a ese tipo de alertas, pero vemos que neste caso non se lle fixo moito, ou seja, realmente isto non era algo que de repente o ceo puxose negro e empezou a treboar, senón que realmente xa se sabía, estaba previsto, non se lle fixo moito caso realmente a esa alerta meteorolóxica. É que, ao certo, Ana, todos nos chamou a atención as imaxes que empezaron a circular por redes sociais dende ese mesmo sábado pola noite, e que foi unha auténtica tormenta tropical, non? Sí, cousa que é bastante habitual en Galicia. A mí o que me leva é un pouco a reflexionar que igual en concertos e festivais hai que ter sempre un plan B, como sucedeu no Atlantic Fest, por certo, non? Que tiñan outro xeito de facer os concertos baixo teito, non? E que estamos onde estamos, que estas cousas, ademais neste caso, xa estaba avisado, alerta e demais. Pois igual é un xeito de que o artista poda sair, poda actuar, a xente non teña que mudar as datas, perder os cartos do hotel e demais, e os concertos se podan facer, que estamos en Galicia, repito, que chova é moi normal tamén. Sobre todo cando tes unha alerta elba, dende fai unha semana ademais, que che di que vai chover, non? É que a xente xa estaba aí cos chubasqueiros, porque xa sabían que ia pasar iso, non? Entón é unha auténtica temeridade, ou que son profesionais estas produtoras son profesionais deste tema, entón eles teñen que saber moi ben, non é a primeira vez que fan un concerto. Non, é que ademais son empresas que, como ven apunta aquí Ana, se o amosaron nesos festivales, están sobradamente preparadas para improvisar unha carpa ou outro espacio con seguridade. Non podes organizar un evento, encapsular os instrumentos musicais. Aillar ese escenario. O que está claro é que nin o público, nin Juan Luis Guerra, que saiu ali a cantar os 4 temas ou 5 que poido, porque el chegou ali a facer o seu traballo e ten que cobrar polo seu traballo, que aínda que sexa unha persoa moi coñecida, ademais, el ven aquí a facer un traballo e ten que cobrar por el, e os músicos o mesmo. Entón, aquí está claro que o problema o ten a promotora, que ten que contar con que esta situación se pode producir. Bueno, pois aí quedou o consello do abogado, de Adrián, para todas esas persoas que non dubiden e que teñen dereito, se queren, a por unha reclamación. 11:40.